Moi boas. Estou no concello de Brión para participar no primer cross nocturno concello de Brión. Por eso esta luz. A eso topo o botón. Vai ser a primeira vez que corra de noite, así que polo monte, de noite xa corri máis veces. A ver que tal nos sale, se non nos perdemos, sobre todo. Estuvo chovendo hasta agora, así que tamén o terreo vai estar así bastante esvaradido. Nada, percorrido de 12 km, onde o obxectivo será disfrutar. A ver que tal a experiencia. Xa quedan 20 minutos para salir, vamos cantar un pouquiño e para a saída. Hubo un accidente bastante importante grave e a gente lo recuperamos. É un exemplo para todos nós e para todos moita sorte. Temos aquí o doutor Cortendero. Cuatro, 3, 2, 1. Primeiro crono nocturno de Brión. Moita sorte a todos, participantes. Ahora supoño que solo vedes un punto de luz, pero desde ese punto de luz estou eu. 2 km a 4,43 de media. Está molando. Vamos.
sigo sendo ese punto de luz. Levamos 6 km 300 a 4,42 de media. Xa me está chegando. Vamos allá. Entrada dos 10 primeiros xa en línea de meta. Miguel Amores, entrada ben. Carallo, final chegou. Estaba perfecto todo. Pois ata aquí o que foi o cross nocturno de Brión, con vitoria para José Antonio Gómez en 49 minutos e 8 segundos e Elizabeth Cordeiro en 59 minutos e 25 segundos. En canto ao meu resultado, acabei 12º e terceiro da categoría con un tempo de 53 minutos e 55 segundos, a un ritmo de 4,41 km. Os obxectivos máis que cumpridos, xa que aparte de disfrutar e quedar encantado coa experiencia de correr polo monte de noite, conseguín ser terceiro da categoría. Enhorabuena, 3 premiados que suben o podio. Fuerte aplauso para ellos. Por aquí teño o trofeo. As sensacións foron boas, saín tranquila e con precaución porque non sabía como se me ia dar isto de correr polo monte de noite e tiña medo a tropezar ou algunha torcedura, pero pouco a pouco fui me sentindo máis cómodo e fui apretando máis e paseime toda a carreira adiantando corredores ata cadar este bo resultado, pero sobre todo moi satisfeito con esta nova experiencia. O percorrido saía dende o campo de fútbol de Brión e tras darlle unha volta imos por unha pista de asfalto ata que chegamos ao monte. A zona de monte non tiña moita complicación, nin zonas técnicas e apenas desnivel, polo que era idóneo para probar esta experiencia nocturna. Fomos alternando o monte con algún tramo de asfalto, polo que se pode ir bastante rápido.
A distancia polo reloxo foi de 11,6 km. O prezo por participar foi de 12 euros e os puntos positivos, pois recollida de dorsais o día previo ou o mesmo día, voluntarios nos puntos máis conflitivos, marcaxe do percorrido perfecto, creo que era imposible perderse, iso que era de noite, avitollamento intermedio completo, o avitollamento final tamén moi completo, servizo de duchas no propio campo de fútbol, e cea final con empanada, callos e bebida, a que se podía traer acompañante por 6 euros cada un, e agasallo desta luz frontal con 3 modos, o intenso, intermedio e a modo discoteca. E os puntos a mellorar, pois a verdade non notei nada en falta, pola miña parte estivo todo ben. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.